Durante toda a semana nas 4 provincias galegas o sindicato Omega convocou varias concentracións. Esta mañá tiña lugar unha nova protesta en Ourense, ás portas do novo edificio de hospitalización. Os facultativos reclamando ao Goberno Central un estatuto propio e da Xunta de Galicia a dignificación das súas condicións laborais, ademais dun plan que permita manter a calidade asistencial tanto en atención primaria como en hospitalaria. Consideran imprescindible a convocatoria dunha mesa de negociación propia. O que está claro que non pa nós o que nos sentimos é non representados e manipulados pola propia mesa sectorial. Por eso o que queremos é poder negociar a nosa situación de forma independente. Eu sinto para o resto dos profesionais, porque hai profesionais que son fantásticos e maravillosos e colaboran con nós, pero o que notamos como colectivo médico é que as nosas reivindicacións caen sato roto. Seguimos igual ou peor e o resto do colectivo millora gracias ás nosas folgas e ás nosas reivindicacións.